Bueno, e máis que atentos a isto, porque si, por fin abre o Roncudo. Xa sabedes que abre únicamente 2 veces ao ano. Esta é a primeira vez que abre este ano e abre 2 veces porque unha coincide ca festa do Percebe e outra coincide co Nadal. E, señores e señoras, o Nadal non vai chegar e o que si vai chegar este sábado é a festa do Percebe de Corme. Por eso os percebeiros xa se lanzan a recoller o considerado mellor percebe do mundo. Farano esta semana e hoxe saíron 32 percebeiros. O que pasa é que en vez de ir pois todos os días da semana van parar o mércores, porque coincidelles ca procesión da Virxe do Carme. Pero claro, como arrancaron hoxe de apañar o Percebe, pois dixemos, queremos ir ata alí. E como foi? Pois moi boas expectativas. O Percebe algo pequeneiro, pero sí dunha calidade excelente. O Roncudo só abre 2 veces no ano, unha é esta, preparando xa todo para a festa do sábado, non? Sí, abre pa as Navidades e pa a festa do Percebe do Roncudo. Contamos de traballar toda a semana, bueno, menos o miércoles, que a festividade do Carmen a vamos de procesión, pero o resto da semana vimos pa Roncudo. Bueno, hai suficiente percebe para o sábado ou temos que preocuparnos? No, no, hai percebe. Só tuvamos na zona, mesmo na punta do Roncudo. Temos zona cara dentro da ría tamén, sin tocar, temos percebe para a festa. Sí que a verdad que non é como outros anos, que había máis abundancia, pero bueno, hai percebe e hai calidad. Cantos kilos esperades recoller para a festa? Todo depende como va salindo a semana, como vamos vendo os partes e tal, pero normalmente vai entre 700 a 1000 kilos de percebe. Prezos sabemos algo? Esa é unha incógnita, eso hasta finales non sabemos, porque o Percebe leva levando moito precio durante todo o ano xa. Esta semana vai se disparar seguro. Como foi a xornada de hoxe, esta primeira mañá? Ben, en teoría hai un pouquiño de mar que non nos deixa andar tranquilamente por baixo, cacheando ben. E, bueno, hoxe o peor casi é a calor. Estamos cos traxes de neopreno aquí, poñéndonos sudando. Mala hora. Sí, mala hora para vir ao Percebe, sí. Que tope tedes para coller? Temos 6 kilos por percebeiro. Bueno, a festa temos a típica degustación. Bueno, empezamos unha misa en honor aos percebeiros fallecidos. Despois temos o pregón que o van dar as chicas do Corme Club de Fútbol, que foron campeonas da costa. Despois xa a zona de degustación, con percebe, pulpo, empanada, churrasco, viño. Vai amenizar o tren da unha de Laxe, para xente máis maior. Despois, cara a tarde, xa empeza un novo formato que sale este ano, que é un pequeno festival, a partir das 7 da tarde, bueno, con DJs famosos de Galicia, Roquiño, vai estar Grove Amigos, Toni Seijas, 2 DJs internacionales. Bueno, está claro que hai para todos os gustos, non? Calquera que poida vir, calquera vai disfrutar. E a fame non vai pasar. Este ano temos o escenario con chicas e con chicos. Este ano é así.